Parlamento de Galicia, Carmela González. Bo día a todos e a todos. Eu quero comezar, que me permitades, reiterar todo o agarimo do Bloque Nacionalista Galego e todo o noso apoio no que dende Galiza podemos facer aos afectados polo incendio de Almería. Ninguén, eu creo que ninguén, como as galegas e os galegos, podemos sentir, podemos saber o que neste momento está sentindo toda esa xente de Almería que ve con impotencia como as súas casas, as súas vidas e o seu monte arde sin que se poida parar. E eu creo que somos nós, precisamente, os que temos que trasladar ese apoio, toda a solidaridade co pobo de Almería. E ademais, Vigo e a nosa área padecémolo. Eu onte sentía moita tristeza cando, escoitando noticias, puñan como exemplo o incendio de 2017 coas dúas mortas que sufrimos en Chandebrito, precisamente polas mesmas circunstancias que pasaron en Almería, porque non estamos preparados, porque esperamos sempre a que todo arda para tomar decisións ou para poñer en marcha as medidas que hai que poñer, e non damos aprendido. As nosas institucións non dan aprendido e seguimos actuando tarde. E eu creo que eu agardo que despois do 2017, despois dos incendios de Valdeorra e Ourense do ano pasado, despois das mortes de onte en Almería, por fin, nos poñamos a traballar. E dito isto, para min estar aquí hoxe é triplemente emotivo, non? Escribíame o Xío outro día e decíame: vamos a propoñer que interveñas como diputada no Parlamento, como expresidenta e como comuneira. E eu pensaba, pois non sei do que me sinto máis honrada, porque é unha honra enorme estar no Parlamento representando as galegas e os galegos. Pero para min é moita máis honra formar parte de quen realmente move os marcos en este país, de quen realmente tece todo eso que fai que a nosa vida sexa mellor, que os nosos montes estén cuidados, que a xente de abaixo, a xente do común, a veciñanza. E falando de comunidade e de comunidades de montes, aquí estamos precisamente os que facemos, os que tecemos esa rede da que falaba Juan, non? As comuneiras e os comuneiros, uns en algúns momentos diante en cabeza, outro agora apoiando, indo a asambleas, facendo o que podemos con o noso tempo, pero sin esquecer, e sinto, Juan, pero teño que apelar a túa intervención, sin esquecer cuáles son as nosas raíces, que a min pareceme fundamental. Nunha época na que saíamos dunha dictadura brutal que supuxo moito sufrimento para a xente do común, hubo un grupo de homes, naquel momento todos homes, porque era o que tocaba, que decidiron que había que recuperar o que a dictadura lle roubara ao povo. E se puxeron a traballar, e eu tuve a honra ou a sorte de ver como se fixo na miña casa, non? Se puxeron a traballar en algo que lles custou unha década como mínimo, porque algunhas tardaron bastante máis, que era, estuve a punto de imprimir unha foto grande que hai na miña casa, que é moi relevante de como foi aquel traballo, non? É unha foto na miña casa na que ves un grupo de 5 ou 6 homes, na Comunidade de Montes tamén está, metidos literalmente nun silverbeira, en silvas, buscando marcos. E ese foi o traballo que fixeron eses homes, que hoxe algúns están sentados aquí e algúns xa non están. Foron décadas de traballo voluntario para conseguir a devolución dos montes, pero foron décadas, non 30, 40, 50 décadas de traballo voluntario para manter os montes como os temos, porque algúns dos que están aquí o vivimos, outros xa os atopamos con parques forestais maravillosos como estes, pero antes desto había un monte totalmente abandonado, e eles
pico e pala, pico e pala, pico e pala, recuperaron esos montes para as súas veciñanzas. E me pareceme que eso é fundamental, non? E cando falades deste novo lema de pacto coa cidade, eu creo que non son as comunidades de montes as que teñen que facer o pacto coa cidade. É a cidade a que ten que facer o pacto coas comunidades de montes. Porque as comunidades de montes sempre fixeron ese pacto. Eu, aí atrás, a Mancomunidade de Vigo, digo porque é algo que ademais durante décadas discutíamos en moitas asambleas, non? A comunidade dixo que habría que valorar o prezo que supuña o uso ou algo así, non me acordo da miña memoria, disculpademe, e salían en tromba todos estos das redes sociais dicindo que o monte non era noso, que o monte era de todo o mundo. Buah, eu flipaba, eu que entrei nas redes decía, ostras, isto é dunha ignorancia supina. O monte non é de todo o mundo, o monte é dos comuneiros e das comuneiras que con unha xenerosidade inmensa o poñen ao servizo de toda a cidade. Con unha xenerosidade que non ten valor económico, o pon a servizo de todos os vigueses e viguesas. E que durante décadas fixeron todo ese traballo e a moi boa parte, tal como reclamaba o Xío, siguen facendo voluntariamente e sin apoio. E sin apoio, prácticamente. E eu creo que eso hai que decirlo. E hai que decirlo aquí, donde estamos todas e todos. Acabamos o pleno pasado, o BNG trasladamos unha moción ao pleno que foi aprobada, na que se trasladaban todas as peticións das Mancomunidades de Vigo. Nós non somos máis que os interlocutores. Agora toca que todas e todos os comuneiros e toda a sociedade viguesa consigamos que esa moción aprobada se leve adiante e que por fin ese cinto verde, que é fundamental. Eu non sei se vos, os comuneiros sabedes, falo para os que non sois comuneiros, convídovos a que cando vayades por algunha carretera e vexades para arriba, vexades como o que les piden é sentido común. Ver casas a estas alturas, despois de casi 10 anos na que casi arden, tendo os árbores pegados ás casas, é, de verdade, de auténtico, na miña nai diría que é un abandono. E así o vamos a deixar. Remato porque estou na miña casa e veñen a cabeza moitas cousas. Eu creo que temos que agradecerlle inmensamente a Mancomunidade de Montes esta forma de traballar tan maravillosa, e perdonadme que me lo diga así, esta forma de traballar, de crear sinerxias, colaboracións, de buscar apoios, de falar con colexios, con institucións, con quen faga falta para poñer en valor os nosos montes, para que a cidadanía coñeza os nosos montes, para que a cidadanía entenda que os montes de Vigo son un privilexio, un auténtico privilexio que temos as viguesas e os vigueses. O decía o Xío e non me quero repetir, pero mires para onde mires, isto é unha paisaxe maravillosa, pero que ademais deso, agora que todo o mundo fala de refuxios climáticos, para que ven el turismo, nos refugio climático para nós. E non hai que esquecerse que non hai moito pasamos unha pandemia e a donde fomos todos correndo foron os nosos montes. Digo porque parece que a memoria se nos marcha así rapidamente e xa esquecemos, a pandemia foi moito, non foi tanto, E eu recordo vir a algún paseo e parecer a Rúa do Príncipe en plena rebaixa, que non podías guardar a distancia de seguridade nin de coña. E remato xa, e quero facelo recordando a compañeiros. Eu fui presidenta da Comunidade de Montes cando isto empezaba. Cuando a Mancomunidade de Montes empezaba, aí había reunións para ver como facíamos, e hai xente que xa non está. Agora que estamos en este parque e que temos aí un homenaxe, podo representar esas persoas que non están na figura de Pepe. Persoas que ata o último minuto, e temos aquí a Nieves,
recordando que nos recorda a Gregorio que ata o seu último minuto de vida estuveron pelexando polo ben común. Neste caso nas comunidades de montes, pero podemos falar de asociacións veciñais, podemos falar de centros culturais. Todos os que estamos aquí, de repente, acaba de virnos á cabeza alguén que ata o seu último minuto de vida estivo traballando polo ben común. E eu creo que nos toca, os que estamos do outro lado, do lado da política, poñer en valor ese traballo e achegar todo o que poidamos do noso traballo a facilitarvos a vosa labor voluntaria e altruista. Moitísimas, moitísimas, moitísimas grazas a todas e a todos polo voso traballo. Moitas grazas, continuamos